Esta foi a imaxe máis repetida esta mañá nos centros educativos de Galicia, aulas completamente baleiras, porque aínda que as portas estaban abertas, os pais decidiron atender as recomendacións sanitarias. Hoxe pola mañá xa dicíamos, bueno, se ven, virá un, dous, se chegan a vir, pero non, onte xa houve xente que informou de que non iba a vir e hoxe non, nin os buses chegaron ao centro porque xa deberon de facer as paradas e ao non haber alumnado xa non viñeron ata aquí. Tras a decisión da Xunta de Galicia de suspender as clases, a Administración Autonómica estableceu que a tutorización e atención do alumnado debía facerse a partir da vindeira semana a través dos medios telemáticos, unha medida coa que non están de acordo neste centro de Poio. O primeiro que fixemos foi un claustro extraordinario, xa que non estamos de acordo coas medidas propostas pola Consellería. Por unha parte, co traballo telemático, que sí que estamos a ofrecer ao alumnado, non se garante o principio de igualdade e de gratuidade da educación pública. Entón, nada, nós temos familias que ao mellor non teñen os recursos necesarios para poder facer ese traballo telemático e pensamos que non é unha medida moi adoitada, sobre todo nos niveis educativos, como pode ser infantil, en primaria. Pero se por algo estivo marcada esta xornada foi polo malestar do profesorado, despois de que a Xunta, a pesar de suspender as clases, lles obrigase a acudir ao traballo. Finalmente, a Administración Autonómica publicou esta mesma tarde novas directrices. A partir do luns serán os directores os que decidan se os docentes deben acudir ou non aos centros. O traballo burocrático podese facer dende casa e o traballo de planificar unha clase, por exemplo, o traballo para o alumnado para facer dende casa tamén. É que non ten sentido vir aquí. O sea, están mandando noutros traballos quedar nas casas, intentar facer as menos saídas posibles, a menor vida social posible, e nós temos que vir ao centro, non sabemos por qué. Co objetivo de que o coronavirus afecte o menos posible aos estudantes, o profesorado deste centro está preparando xa novas actividades para que o alumnado continúe cos seus estudos nos seus domicilios, unhas propostas que serán publicadas nas súas redes sociais.